Os mariscadores da Confraría de Noia volveron ao mar tras un parón dun mes na campaña. Hoxe foi o primeiro día de extracción no que se lograron capturar os cupos de berberecho e ameixa. O movemento de mariscadores e a pesaxe da ameixa e berberecho volveron a encher a lonxa de Noia. Os mariscadores volveron a retomar a campaña marisqueira tras un paro de pouco máis dun mes con boas cifras de captura. Os topes son baixos porque é pa fresco, son 7 kg de berberecho por tripulante a flote, de berberecho, e 4 a pé. Da ameixa son 2 kg de fina, 3 de babosa e 3 de xapónica. E, bueno, os topes de xapónica e berberecho cóense ben. Os de finas a costa a moita xente non o colle. E babosa, hai pouco, o ano pasado morreu moita tamén pola baixa salinidade, e, bueno, facía un xornal como todos os anos, despois do Nadal, bueno, vamos traballar desde o 14 de febreiro hasta o 13 de abril, porque así collemos carnavales e máis collemos Semana Santa. Bueno, xa se fixeron 14 millóns de euros na campaña hasta xaneiro, principio de xaneiro, e agora, bueno, así se fan 2 ou 3 millóns para rematala e xa preparar a próxima. Os mariscadores chegaron a terra cos cupos recollidos na meirande parte dos casos logo dunha xornada de traballo. Foi boa, nós pescamos o noso tope, o cupo de berberecho da ameixa, pero baixaron o cupo de berberecho. Agora estamos en 14 kilos para 2 personas. E antes? Antes estábamos en 50 kilos, estuvamos en 30, foi baixando. Bastante ben, bueno, a captura bastante ben tamén, collémolo bastante ben hoxe, pero bueno, a ver se a semanía sexa así. Os traballadores do mar confían en que a volta á campaña veña acompañada de bons prezos nas poxas. Tanto ahora que suba o precio, se baixa o cupo, que poda subir o precio, é o que pedimos. Esperemos que sí, a ver se nos animan agora un poquinho os precios tamén, sabes? Que é o importante de todo, o precio é importante de todo. De pouco vale que traias, se vas dar os rejalao, pois non. Polo de agora, os mariscadores traballarán na meirande parte das concesións da ría Muros Noia de luns a xoves. Menos un cacho ali no Freixo e máis a misela, temos un cachiño bo na misela, cerrado, e depois todo está aberto porque, bueno, ainda faltan 2 meses de campaña, e dentro dun mes igual cerramos un poquinho máis para arriba, pero, bueno, agora van traballar por todo, e, bueno, temos reservado a misela un cacho amplio, para ir sembrando aí o que cola nas máquinas, tanto o berberecho como a ameixa, e, bueno, xa con miras a sembrar e xa preparar xa a próxima. Unha vez a campaña este a chegar ao seu final, virán os labores de vixilancia e preparación dos bancos marisqueiros. Entre os traballos que se realizarán están a oxigenación na zona de testal ou a eliminación de depredadores.